Hoxe embarcámonos nunha nova aventura, unha na que coñeceremos unha das tradicións máis bonitas e emblemáticas da nosa terra. Convidámoslles a que nos acompañen a coñecer un lugar con moitísima maxia. Benvidos a Xinzo de Limia. Moi boas celtistas e benvidos, esta vez non a Banca Balaídos, porque fai unhas semanas propuxéronnos o seguinte. Bueno, Cris, vamos facer unha cousa. Xoxe ganades, invítate a que veñes o domingo leiro a Xinzo e enseñamoste o que é un entroido de verdad. Veña, selamos a promesa, vémonos aí en Xinzo, seguro. Así que, como vos celtistas, aquí estamos cumprindo a nosa promesa e desplazándonos ata Xinzo de Limia para vivir o entroido galego dende dentro e descubrir quen colgou o meco. Xinzo de Limia é un municipio da provincia de Ourense, situado na comarca da Limia. O seu entroido é un dos máis longos e antigos de España. Desenvolveuse ao longo de 5 domingos entre os meses de xaneiro e febreiro. Domingo fareleiro, oleiro, corredoiro, domingo de entroido e domingo de piñata. A orixe deste entroido está apenas documentado antes do século XX. As súas raíces fóronse transmitindo na fala da xente, de xeración en xeración. Mais que unha festa, é un sentimento profundamente arraigado na xente de Xinzo, que cada ano prepara con enorme ilusión a chegada destas datas. Nós estamos aquí para a segunda fin de semana de entroido, o domingo oleiro. Pero non nos adiantemos, xa haberá tempo para falar diso. Hoxe é sábado e tócanos vivir unha das manifestacións de maior arraigamento na cidade, o colgamento do meco. Pero, quen é este infame persoaxe? E que fixo para merecer ser colgado? Póntame, onde estamos? Vimos dende Vigo para que nos digas a ver que estamos aquí a ver detrás. Pues estades no entroido de Xinzo, este é o entroido a parte máis tradicional e é o colgamento do meco. O meco é o que representa o entroido. Se non hai meco non habería entroido. Entonces, agora levámoslo en procesión, todo con acompañamento de musical e con xente, con fachucos. Facemos unha procesión ao medio da praza e ali pois colgámolo nun pau e é o que está presidindo pois todo o entroido, todo o ciclo de entroido. Nos esta semana é o mellor de todo o ano, é como se fora a principio do ano ou a festa, bueno, a festa é a festa do pobo, máis que a propia da patroa. E é unha cosa que nos gusta vivir en familia, en amigos. Mañá celebraremos o Domingo Oleiro, que é un domingo moi particular deste entroido, no que tiraremos solas e, bueno, entre os veciños pasaremoslo moi ben. O meco representaba, pois, un personaxe determinado do pobo, a veces poñenlle un nombre, outras veces parecíase a outro. Eu recordo cando isto se facía por gremios, é dicir, os panadeiros facían un meco, os ferreiros facían outro meco. Que é un pouco característico, porque vexo esa careta aí con un pouco cara de pícaro. Sí. O único que ten que ter é dúas cousas, o que dices tú, ser pícaro, un pouco pícaro, e ao mesmo tempo ter atributos, se non sería meco, sería un muñeco. Xa fixeime un pouco, pero non quería decir nada. Eso. A diferencia entre o meco e un moneco calquera é esa, ten que ter atributos e ben visibles, se non sería un meco. E como é un pouco a vestimenta característica destes días? Bueno, é entroido, entonces cada un pouco como queira. Queremos recrear pois, os anos 50, 40, por aí máis ou menos, pero ao final é entroido temos que ir disfrazados, non temos que disfrazarnos e pasalo ben e salirnos da rutina. Nos dende Vigo tratamos de camuflarnos o máximo posible. Aprobas o traxe? Aprobadísimo. Como parte da directiva isto vale dobre, Quen vai colgar o meco? Non se sabe. E cando arrancamos? Pois nós decimos sempre, nunca damos unha hora exacta. Decimos entre lusco e fusco. É dicir, non é día, pero tampouco é noite.
estáse fendo de noite, pero ainda non chegou a noite, e aí arrancamos. Máis galegos que nunca, entón aquí. É así. lume, o fume, todo. E o fume purifica, o fume protexe, o fume é o que nos guía, o fume é o que nos leva hasta despois do domingo de piñata que se acaba todo. Está precioso, como a todos os anos, o colgamento do Meco, e é un orgullo ser de Xinzo e ver a todos os visitantes que nos acompañan, que cada ano van a máis. É o día como esta edición do Entroido, onde de verdade empeza a festa e onde todos os de Xinzo sabemos que empeza o bonito. O bonito deste Entroido empeza hoxe. Se non hai isto, non hai Entroido. Isto é o que dice que seguimos en Entroido. Estás aquí con María e Menigilda, non? Menigilda, sí. Menigilda, sí. Son eu. Ti, como foi a colga do Meco? Vos que levades moitos anos aquí vendo a colga. Bueno, a colga do Meco, aí está a pobre miña, ali con os ovos fuera. Dios mío, que me lo cuelgan todos os años. Miña prenda, isto non ten palabras. Isto hai que vivilo, hai que sentilo, non... Solo tes que vir a Xinzo de Limia no colgamento do Meco para saber o que se sinte, non hai máis, non se pode explicar. É moi divertido. E pasámoslo todos moi ben, pero claro, hai que vir preparados. Nos veñemos a ver se buscábamos mozo, pero non hai ningún muller, son todos novos, non nos queren. E os que quedan, os colgas, non pode ser. Pode ser. Non pode ser. Entón, hai aquí todos os motos que traes contigo. Home, o cámara eu creo que logo igual podes dar o número, aí. Ai, despois quedamos, amigo. Chisca, amigo. Vivir o colgamento do Meco é unha experiencia indescriptible. E aínda que é un persoaxe icónico, é imposible non pensar no Entroido de Xinzo e que non se nos pase pola cabeza a imaxe das famosas pantallas. As pantallas non farán a súa aparición ata dentro dunha semana, para o domingo corredoiro. A pesar diso, non podíamos deixar pasar a oportunidade de coñecer a historia desta lexendaria figura. Hai uns días, en Vigo, visitamos a Roberto,
un talentoso artista limiano que cada ano fai pantallas para as datas do Entroido. Hola, Roberto, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Bienvenida, Cris. Grazas. Que taller máis chulo temos por aquí, ¿no? Pois sí, este é o meu taller, aquí onde fago as pantallas. Vale, está aquí. Así, por acá. Así? Sí. Bien. Que tal? Moito aire? No, aí vai ben. Aí vai ben. Onde me digas, Vamos a esta. É xinxelo, pero leva o seu tempo, non? Sí, son horas de paciencia. Ben, pois son Roberto Nogueira, son artista plástico e unha parte do meu traballo é a elaboración da máscara do Entroido de Xinzo, que é a pantalla. Por que está este taller aquí en Vigo? Sí, a ver, meus pais tuveron que emigrar, pois en tempos cando era un rapaz, con 8 anos, viñamos pa Vigo. Entonces as miñas raíces están en Xinzo e o meu vínculo co Entroido ven desde sempre, desde que son un neno. Pa min e pa xente de Xinzo o Entroido é o máis importante do ano. A pantalla é unha parte do Entroido. Desde o meu punto de vista é o elemento sagrado do Entroido. Pa min é o máis grande que hai no Entroido é a pantalla. É o símbolo dun pobo, da cultura dun pobo, e creo que debe ser tratado como tal. É un pouco que nos contes como é ese paso a paso, porque vexo que tes algunhas pezas aquí un pouco con papel de xornais e así, e de repente pasan a ser estas máscaras tan espectaculares. Sí, o paso a paso un pouco nace no momento en que veñen a min e me encargan, alguén ven a min e me dice que quero unha pantalla. Pois eu creo que ese que é o primer paso para empezar a traballar. En base a eso, pois conocer un pouco a persoa, pois empezo a traballar. Aquí podedes ver pois, un pouco que hai debaixo dunha pantalla. Pois esta cara é un chapeo de fieltro que vendría a ser algo así como isto. Que se lle corta a lado do chapeo e se pegan aquí as partes do chapeo que quedan vai sendo como o esqueleto, que é o que lle vai dar un pouco de forma á cara, despois hai que cortalo, eso todo empapelalo e iría cosido a esta outra parte que temos por aquí. E despois de moitas horas de traballo, pois pasaríamos a todo cosido. Isto ten que ir todo cosido, porque ao final vai na cabeza e tamén ten que estar ben forte. E vai todo cosido por dentro, outra vez empapelado e chegaríamos a isto. E agora que queda? Cal é a seguinte fase deste proceso? A seguinte fase sería lijar todo, deixar todo ben afinado para pasar un pouco a pintura. O característico é facer planetas ou algo así estelar ou de onde ven? Que se pensa para facer ese tipo de obras maestras, eu creo? Históricamente, a maior parte das pantallas pois levaban temas astrais, medias lunas, círculos, planetas moi primitivos. E analizando, eu creo que lle aporta a máscara pois a parte máis de rito, máis que ten que ver co que vai un pouco máis alá da razón e de mágico. Entonces creo que esa parte que é importante manteñela, que siga sendo así. E nas miñas máscaras pois solo pinto temas de astros. Que imos facer? Que imos facer? Porque eu estou xa... Nada, esta pantalla está prácticamente rematada. Faltarían un par de detalles aquí na temática esta de aquí. Se te animas, pois intentamos facer unha liña aquí. Vale, eu teño o pincel, a ver cantos meses de traballo queres cargarte nun segundo, Eso tens que telo claro. Vale, vamos a probar. Mollamos un pouco de pintura. Un solo trazo. Sí. Se podes, estaría guai. Vas ben, moi ben. Pues moi bien. E ao final? Un poquinho máis larga, podo repasar, sí. Pues moi bien, vexete preparada. Sí? Sí. Das o aprobado? Dou aprobado. Amén. Xa temos a nosa careta, a nosa máscara.
azul celeste, Esta eu creo que quedaría ben no museo, que che parece? Estaría ben. E vises tamén de pantalla ti nos entroidos, entón? Eu, desde que teño uso de razón, recordo poñer a pantalla. É algo que sendo moi pequeno, miña nai me fixo a miña primeira pantalla. Recordo que a miña primeira máscara era do ano 89, recordo o artesán que me fixo, que tendría 6 anos ou así. O sea, para a época do ano, para mí sempre foi entroido, nin cumpleanos, nin navidades, nin nada. O entroido era algo mágico e libre. A sensación de entroido sempre foi de que iba a ser un tempo de libertad, de facer o que quixeras, de rir, de estar todos o mesmo e non que te olvidas de todo. O sea, creo que é un pouco o entroido. Queda entregar estas pantallas ao seu dono e tamén é un momento bonito pois estar con eles aí e pois verlle a cara do que van a levar e estar con eles ali un rato e despois velos correndo por a rúa e compartir bares que eu tamén son pantalla tamén por ali ando. Bueno, Roberto, de novo xuntos e esta vez para vivir un momento moi especial cun cativo chamado Gael, non? Sí, Gael e o seu pai viñeron a casa fai 4 meses a encargarme unha pantalla e agora é o momento de entregarlla. Pois veña, non hai tempo que perder, teño moitas ganas de ver a cara de ilusión do rapaz. Moi ben. E ti contáronme que recibiches máscara o ano pasado. Sí. Entón este ano lle toca a Gael. Sí. Estás nervioso? A ver como vai ser. Eu tiña moitas ganas de vela, eu non a vin tampouco. Sí, yo tengo muchas ganas, de verdad. El tiña naceu en febreiro, o día 6 de febreiro. E claro, entroido nesa época, nesta época. Pois xa foi no carro. Con 15 días. Con 15 días no corredoiro. Estábamos na charanga e co carro, Sí, así saín, festeiro. Pois imos vela entón, non? Veña, vamos. Teño máis gañas, eu que vos. Nos preparámonos todo o ano para esta festa, Mira que temos a festa Santa Mariña, que é a patrona de Xinzo, que é a festa... A nosa festa é o entroido. É a que te preparas todo o ano, estás no Nadal, estás pensando xa en que facer. Que vamos a facer coa familia, que vamos a facer cos amigos. Así que se vas en disfrazar, persíguenche, levanche a un bar e tens que pagar unha ronda para todo o grupo de pantallas que, como serán moitos, gastas en dineral. Toda paga do mes, aí vai. Todo. Es la consecuencia. Pois imos ver vamos. Esa máscara, non? Gael. Vou coa familia. Toda a túa. ¡Ostras! ¡Qué chula! Además es como la pedí, literal. Non nos confundimos nos colores. No. Levas o fleco igual que o teu irmán. Sí. O mismo que les quedou no Me pasado encanta, teu irmán. muchas gracias. Muy bien. Muchas Gustache? gracias, mucho. A disfrutar a moito entonces, ¿sí? Sí. Aí mellor, vale, aí. Sí, ahora mucho. Moito mellor. Sí. É que eu creo que é cuestión de que busques tú o sitio onde te sintas cómodo. Está chulísima, ¿no? Sí. La primera vez que la pongo, el primer día de entroido, muchos nervios. Porque ya de los meses que has pasado sin ponerla, te dan nervios otra vez. Siempre me pasa todos los años lo mismo. Es algo que hago desde pequeño, entonces ya... Además es una tradición de mi familia de Xinzo y pues a mí me encanta, a mí me apasiona muchísimo. Bueno, él, bueno, somos, pero él sobre todo es muy, bueno, ya estuvimos ahí, estuvo en un partido de Europa League, ahora el último ahí, que hay imágenes en las que está llorando, cando, sí, lloraba como un perdido pobre, embalaído. sí, embalaído, sí. Lloró
a presión dos últimos minutos xa foi explotar ao final, porque era moita presión que había xa, e cando gañamos xa, xa me emocionei. Despertan emocións parecidas. Sí. Son emocións parecidas. O que decía él, cando sales de pantalla o primer día tes eses nervios que vas temblando, empezas a correr, estás como temblando, incluso tes un pouquiño, ainda estás un pouco tímido, como que estás... E o fútbol igual, tamén estás todo tanto partido que eses nervios de a ver si marcan, a ver si tal. Pues sí que é verdad que hai unha sensación parecida. Sí. Despois desta emotiva experiencia, non nos queda máis que encamiñarnos ao evento principal da fin de semana, o Domingo Oleiro. Será que seremos capaces de participar sen deixar caer ningunha ola? E que non tengan nada para colocar aquí. Que vai máis cheo. Pois estáse cargando o carro das olas para que xoguemos ahora na plaza. Cantas olas máis ou menos se pon por... Generalmente suelen ser entre 200 e 300 olas que veñen de Niodaya. En que consiste eso de Domingo Oleiro? Vamos a ver, este era un xogo que facían antigamente, que empezou como cando iban os homes, estaban as mulleres que iban buscar auga, e entonces, claro, para ligar un pouquiño, quitaban a ola, pasaban entre eles e picaban un pouquiño. E así surgiu o Domingo Oleiro. E quero saber tamén por que se rechean algunhas, non? Que vexo que ten como confeti, fariña... Porque está moi ben que sempre levan algo especial, levan un pouco de farelo, levan auga, levan un pouquiño de confeti, e é unha forma tamén de agudizar e facer un pouquiño máis entretido o xogo das olas. E son sorpresa, non? Claro, nunca se sabe se leva, hai nas que van batir e hai nas que non. Imos pasar, tentar a ver se nos deixan participar. Foi moito máis difícil do que pensaba, celtistas doen moitísimo as mans, pesan un montón, ten un mérito increíble o que fan, non sei como chegan tan alto. Votamos todo o ano pensando en Entroido. Nós en Entroido somos felices. Somos como quixéramos ser todo o ano. Non se pode, claro, pero en esta época somos felices. Cando temos roupa bella ou roupa que xa non vamos usar, pois sempre, bueno, vamos a guardar po Entroido, por si acaso. Ou surxe calquera polémica ou calquera cousas interesantes durante todo o ano, pois é unha idea que podemos recrear e facer mofa dela despois no Entroido. Entón é como que estamos todo o ano pensando nestes meses. A emoción, bueno, é moi grande porque estamos esperando este domingo, bueno, todo o ano, a verdad. Eu levo xa un par de anos xogando, enseñoume o meu pai e o meu abuelo que xa xogaban, así que nada, moito unha emoción, sí. O Entroido da vida é unha maneira de vivir. Hai que ter un orgullo de ser galegos, ser do pobo do que eres, bueno, é bonito. E ser do mellor equipo de Galicia sempre tira moito. De Galicia, de España e do mundo. Estamos nun dos sitios máis emblemáticos de Xinzo, para min o máis emblemático é o barrio vello de Xinzo, é a Plaza de Oriente, é o Bar Lulo, tamén é moi importante para nós porque é a sede da Peña Tallada Celeste, Xinzo Limia, que a día de hoxe é a única que hai.
a verdad que esta vila vive e xira en torno ao Entroido. O sea, respiras Entroido todos os días do ano. A xente non entende como, despois de casi mes e medio de Entroido, en o último día xa dice, bueno, para o ano que ven hai que facer isto, hai que facer aquilo, o sea, o día que acaba o Entroido, empeza o seguinte. O sentimento por algo, cando algo che gusta moito, pois, a xente que sinte moito o Entroido e a xente que sinte moito o Celta, pois eso para min é un nexo de unión. Nosa bufanda levamos representada, a partir do nombre da peña, a pantalla de Xinzo de Limia, a nombre de Xinzo de Limia. Un domingo especial, unha tradición chea de maxia que non deixa indiferente a ninguén. Este é un Entroido único, é herdanza familiar, lévase no sangue e é un sentimento difícil de explicar. E hai tempo para todo. Pódese disfrutar do oleiro, pódese disfrutar das olas, pódese ver o partido perfectamente. A verdadeira tradición non emana do pasado, non está no presente, nin se albisca no porvir, non é serva do tempo. A tradición é a alma eterna de Galicia, que vive no instinto popular e nas entrañas graníticas do noso chan. A tradición non é a historia, a tradición é a eternidade e revélase no idioma, no espírito, na cultura, na arte, no xeito de vivir e pensar. Castelao.